Pois me fui metendo co plato, me fui metendo ca concha e creo que son ahora mismo un dos conceptos máis representativos de Galicia. Chama moito a atención, desde feito podo dicir que aquí teño dous tipos de observadores, non? O observador futbolero, ese foi o meu miña primeira liña, non? E o segundo foi o observador político, non? Donde representei un pouco un certo tema político internacional. O problema en sí é que eu en concreto, hai tamén algunha xente, pedíamos a nosa legalización, é dicir, o que teníamos que pagar por o noso espacio e estar legales. Unha cousa que se nos supuso desde anos tras anos a nosa reivindicación como artistas, non? Daqui da rúa. Como artista ves que a unha terraza se lle concede e a un artista se deixa estar en incertidumbre.